Unha vez redactado o proxecto de sustitución da cuberta do Polideportivo Municipal, o Concello de Lousame busca financiamento para a súa execución. O obxectivo da Administración local é asinar un convenio coa Xunta de Galicia para que asuma o 50% do custo da obra. Temos xa o proxecto para a sustitución da cuberta do Polideportivo Municipal. O Polideportivo ten moito uso por diferentes actividades dentro da actividade deportiva municipal e, debido ao tempo, a cuberta empeza a presentar deficiencias en toda a súa extensión. Temos xa a memoria valorada feita e estamos traballando, se vai a cometer esa obra tan pronto se poda facer todos os trámites, o procedimento de adxudicación, e estamos traballando tamén nun convenio con a Consellería de Educación para que as dúas administracións, o Concello e a Consellería, fagamos frente a esta actuación que ronda os 120.000 euros, aportando o 50% o Concello e o 50%, se é posible, a Consellería de Educación. Esta non será a única actuación en materia de infraestructuras deportivas. O Concello proxecta tamén unha mellora no campo de fútbol da Silva, coa dotación de vestiarios e unha grada cuberta. No campo de fútbol da Silva nos faltan os vestiarios e tamén cubrir o que son o espacio para o público. Nunha parte se cubre unha parte e vamos a proceder a cubrir outro tramo e comezar cas obras dos vestiarios dentro do campo, ainda que non sexan na súa totalidade, por unha primeira fase que lle faga máis cómodo aos usuarios, aos xogadores, e non teñan que, ainda que está bastante cerca, que o poli está a 20 metros do propio campo, pero ter uns vestiarios propios dentro das instalacións. Outras das melloras previstas son o cambio do alumeado no campo de fútbol de Cabanetán por un sistema máis eficiente, así como unha serie de reformas no vaso da piscina municipal.